Boas tardes. Boas tardes, benvidos unha xornada máis a competición terceira FES organizada pola Federación de Baloncesto para presenciar o encontro que van xogar os equipos de Sigaltés Vila García e Calvo Vázquez Xiria. Hoxe, xornada 22, imos proceder á presentación dos equipos por parte do Sigaltés Vila García con número 0 Mateo Bello, o 2 Raúl Santoni, 4 Óscar Castaño, 7 Jorge Rodríguez, 8 Borja López, 11 Pablo Fernández, 12 Pedro Sabugueiro, 21 Dani May, 24 Arón Monteagudo, 32 Miguel Cris, 41 Álvaro Rodríguez e con número 45 Adrián Cobas. Con este valor Luis Gavín. Por parte del equipo local, Calvo Vázquez Xiria, con número 1 Fernando Casanuevo, número 2 Carlos Varela, número 9 Daniel Usnayer, número 10 Alejandro Iglesias, número 12 Martín García, 14 Ignacio Duarte, número 18 Santiago Martínez, con 24 Milos Tonis, 25 Lorenzo Sánchez, número 30 Pedro Globales, 35 Sergio Rivero e con número 47 Germán Sabater, o adestrador Héctor Méndez. Dirigirán o partido os árbitros Alejandro Blasco e Iván García. Moita sorte dos equipos e que desamos un gran encontro.
puedes contactar desde cualquier lugar de España, sin llamadas y con atención personalizada siempre que lo necesites. Visita ahora másenergia.com y pasa por energética que te ofrece más energía. Más energía y un mundo con más.
¿Y cómo vais con el cumpleaños de la niña? Muy bien, ya lo tenemos todo organizado. Vamos a conseguir que sea un día cualquiera, ya verás. Si el cumple de tus hijos cualquiera no es suficiente, en tu día a día tampoco elijas una leche cualquiera. Central Lechera Asturiana, por solo unos €2. Hola. Bueno, buenas tardes a todas e a todos. Moitas gracias, como todos os sábados, por acompañarnos. A ver se remontamos este partido, se hai que animar forte na segunda parte. Un ano máis contamos hoxe aquí ca presencia da Asociación Alcer, que nos acompaña todos os anos, para lanzarnos un mensaxe importante sobre a sensibilización e as necesidades de cuidado do rim, que foi o Día Mundial do Rim, foi este xoves día 12. Deixo vos con Jessica, el terapeuta ocupacional da asociación, que vos vai a lanzar un mensaxe importante. Hola, boa tarde a todas e a todos. Vimos da Asociación Alcer Coruña para cuidar das enfermedades do rim, para sensibilizar ao longo destas jornadas sobre a importancia do cuidado da saúde renal, cadrando con que o pasado xoves, como acaba de decir Carlos, celebramos o Día Mundial do Rim. A enfermidade renal é unha doenza que ten diagnosticada entre o 10 e o 15% da poboación mundial e se caracteriza por ser silenciosa, sen sintomatoloxía, hasta que se atopa nunha fase moi avanzada. En España, preto de 70.000 persoas teñen esta enfermidade e se non freamos a súa evolución, no ano 2040 será a terceira causa de morte no noso país.
Ter hábitos de vida saludables e realizar revisións médicas periódicas poden axudar a detectar un mal funcionamento dos nosos riles e frear o avance desta enfermidade. No día de hoxe queremos recordar tamén a todas as persoas que conviven con esta doenza, as súas familias e tamén aos profesionais que acompañamos para mellorar a súa calidade de vida. Vivir con a enfermidade non significa deixar de vivir, senón aprender a adaptarse, cuidarse e seguir adiante con apoio e información. Por iso é tan importante para nós que hoxe nos convidásedes a vir aquí. O deporte, como este partido recórdanos, algo moi importante, é que xuntos seremos máis fortes e que cada apoio, conversa ou acción de sensibilización suma e nos converte nunha sociedade mellor. Hoxe convidámonos a cuidar a vosa saúde e a apoiar as persoas que vivimos de preto a enfermidade renal. Gracias, Auxilia, e gracias a todas as persoas que estades hoxe aquí. Bueno, moitas gracias por vir un ano máis, lanzar esta mensaxe, esperamos que o ben. Bueno, animar forte a segunda parte, venga, vamos, forte Siria! Bueno, temos aquí, gracias Carlos Taibo, amigo, directivo, vicepresidente, e vamos a facer unha presentación en sociedade. Vai vir a parexa e o fillo de Carlos, Melania e Adán, porque como ven sendo costumbre no club, temos que facer a presentación oficial. Entonces, vamos a ter unha camiseta, a súa primeira camiseta, co seu nome, Adán, camiseta reversible, xa pode incluso xogar. Entonces, le pido un pequeno aplauso porque a pesar de todo que está aplaudindo, tal hoxe vamos a necesitar moito que animemos o club, o neno está con as definidas de cierre, entonces, bueno, por fin conseguimos que viñera, nació no ano 95, está con 13 meseciños ahora, e está animando como que máis, vale? Moitas gracias. Bueno, nada, non me esperaba este momento, moitas gracias, emocioname moito que o club tuvera este detalle conmigo, Primi ahora que sempre poña moitos detalles. Aproveito, porque me sale así, que quen queira animarse a axudarnos na directiva, que é benvido, vale? Que somos poucos tirando o carro, eu fago o que podo, pero Primi é un home que se desgasta moito no clube e necesitamos apoios. O sea que, gracias de todas formas por vir aquí, seguir animando e apoiando a directiva, vale? Gracias.
Bueno, vamos a hacer rápidamente o sorteo, hai que seguir animando. Vamos a primeiro número, un agasallo de Adega Olagar para o número 1552. Adega Olagar. 1552 aparece. Segundo regalo, unha bandeja de riquísimos pastéis de Adega Olagar para o número 1555, bandeja de pastéis. A ver si aparece, esperamos. 1555 está aí. Vale, baixades por esta porta da casa, por favor. E o terceiro, unha proba do novo Nissan Micra que nos vai ceder durante un fin de semana antamotor para o número 1554. 1554, aparece por aí, pues vais a ver a cando queiran. Gracias, vamos a seguir animando, chicos, porta Chiria.